A ver, imos ir directos ao gran. Hoxe temos entre mans un análise incrible sobre algo que nos toca moi de preto, a arte, a solidade e o efemeros que poden chegar a ser os romances dixitais hoxe en día. É unha desas historias que nos fai cuestionar como conectamos cos demais e se de verdade podemos chegar a fabricar un vínculo profundo usando única e exclusivamente o poder das palabras. Para entendelo ben, imos desgranar un relato abrallante paso a paso para ver que nos está intentando decir exactamente toda esta situación. E para comezar, fixémonos neste anaco de xornal serbio. Fala dunha sonda espacial soviética perdida. E a cuestión é que isto é, literalmente, a metáfora perfecta para toda a nosa viaxe de hoxe. A nave, Venera, conseguiu o seu obxectivo. Chegou ao límite de Venus, pero xusto aí, nese instante de máximo triunfo, perdeuse a conexión. Quedou incomunicada para sempre. Como imos ir vendo enseguida, esta viaxe increíble cara ao valeiro espacial vai ser o espello exacto do que lle pasará a un noso protagonista. Ben, poñámonos en situación. Coñezamos a Antonín Blek, un escritor checo de 27 anos. Estamos a 2 de abril de 2024, nun restaurante que, irónicamente, chámase Cupidos en Rostro. O contraste aquí é brutal. Físicamente, Antonín está rodeado de xente, de ruido, do caos típico dun restaurante. Pero mentalmente está a anos luz. Está totalmente illado, coa mirada perdida. Xa sabedes, esa expresión de alguén atrapado nos seus propios pensamentos, a medio camiño entre a tolemia e a xenialidade absoluta. O que lle ronda a cabeza a Antonín é esta pregunta fascinante. El pregúntase se é posible facer que unha persoa totalmente descoñecida se enamore de ti usando só o resultado puro da túa creatividade. Nada de fixarse no físico ou en interaccións superficiais. A súa gran dúbida filosófica é se a arte, a literatura que sae directamente da alma, ten o poder de xerar amor verdadeiro. E claro, para el non abonda con imaginalo. Cre firmemente que isto hai que demostralo de forma empírica. Ten que poñelo a proba sí ou sí. Parte 1. Voces no restaurante. O centro de control. Mentres está ali sentado, Antonín non pode evitar escoitar tres conversas alleas. Por un lado, unha parella nova discutindo. A muller só fala de coches e de estatus mentres o mozo suplica por un amor sen condicións. Logo, dous homes maiores queixándose de política, dicendo que os líderes actúan como a cirurxiáns que preferen amputar un brazo antes que curar a infección. E por último, dous escritores trazando un plan supercínico. Queren facerse ricos e atractivos únicamente para rexeitar mulleres por vinganza. O que nos mostra todo isto é un reflexo clarísimo dunha sociedade obsesionada co materialismo, coa corrupción e coa superficialidade. É un ruído tan tóxico e cotidián que, lóxicamente, empurra a Antonín a buscar refuxio noutro lugar, o mundo dixital. Pasamos a parte 2. Un encaprechamento digital, a traxectoria. A metodoloxía de Antonín aquí é casi científica. Investigando en Instagram atopa o perfil de Ina Bukic. Ela ten 30 anos, pero Antonín nota que transmite a pureza de alguén máis novo e comeza a analizala con un detalle increíble. Dase conta de que non é a típica estrela rechamante de internet, non é unha rosa artificial, sino máis ben unha modesta flor de campo. Decide suscribirse e estuda a súa roupa, tan sinxela que non distrae, sino que deixa ver a súa verdadeira forma de ser. Ata que dá o gran paso. Pero ollo, non lle manda un simple hola, lánzalle un dardo intelectual, mándalle unha mensaxe directa preguntándolle por unha cita de Eris María Remarque que viu nunha das súas fotos. O sinal está enviado, o foguete acaba de engalar. Parte 3. O diálogo intelectual. Alcanzando a órbita. O que veña a continuación é un intercambio de perspectivas absolutamente brillante. É como un partido de tenis entre dúas mentes. Antonín mostra o seu lado máis puramente romántico. Cóntalle que ten a nova Eloísa de Rousseau, pero que se nega a lela en papel para non manchar os seus ideais filosóficos. Para el, autores como Orwell son observadores trágicos que ven o mundo arder sen poder evitalo, igualiño que os senadores de Roma co emperador Nerón. Pero Inna ten os pés na terra. Ela é médica terapeuta en Italia, lida coa burocracia e con pacientes reais. Así que a súa visión é superpráctica. Para Inna, a obra de Orwell non é só unha tragedia inevitable. Ela compara cos cantís brancos de Dover, majestosos e perigrosos, por supuesto, pero absolutamente necesarios para guiar os navegantes a salvo a través da tormenta. Que contraste, verdad? A conversa vólvese moito máis profunda cando Inna fala das súas noites traballando soa na planta de enfermedades infecciosas, xusto en plena pandemia. Esta reflexión poñe os pelos de punta. Ela fala de que a vida é como un tren que vai sobre un raíls, un camiño determinista xa debuxado. Presenciou a fragilidade da vida, como a morte sempre nos arrebata algo, casi sempre a felicidade, sí, pero ao mesmo tempo, nese mesmo instante exacto, tamén lle quita a persoa todo o seu sufrimento. Esta forma tan crúa e sincera de ver a realidade xera un vínculo fortísimo, inquebrantable entre as súas mentes.
e chegan a un acordo filosófico que sela a conexión por completo. A idea de que a realidade obxectiva simplemente existe é inamovible, e todo depende exclusivamente dos ollos de quen a mira. Dante foi capaz de atopar beleza nas profundidades do inferno, mentras que outros atopan corrupción e vicio no mismísimo ceu. O feito de compartir unha visión do mundo tan peculiar deixa o terreo perfectamente preparado para a gran proba de Antolín. O que nos leva ao clímax da nosa análise. Parte 4. O silencio repentino. Sinal perdido. Imos ver a cronoloxía do que ocorre despois porque é unha auténtica montaña rusa. Minuto 0. Antonín envíalle as súas novelas a Inna nun arquivo PDF. Apenas 10 minutos despois, Inna responde abrallada. Dille que a súa forma de escribir é complexa pero accesible, cun talento fora do normal. Pasamos a primeira e segunda hora. A través desas páginas, Inna namórase profundamente e con moito fervor da mente de Antonín. É incrible. A hipótese funcionou. A creatividade pura gerou amor. Están embriagados de felicidade. Pero entón, na terceira hora, todo se derruba. O pesadelo comeza. Ela deixa de responder. As mensaxes acumúlanse no baleiro. Ela sigue conectada, pero cae un silencio absoluto. E se a partir da cuarta hora, a ausencia faise permanente. Un cambio brutal do éxito máis absoluto a nada inmensa. É seguro que xa o vedes claro. Volvemos exactamente ao punto de partida. A analoxía péxase a perfección. Antonín Blechk converteuse literalmente na sonda espacial Venera Sec. Cumpliu a súa misión científica coa máxima precisión, cruzou o espazo, fixo contacto directo co seu obxectivo e demostrou que podía xerar amor únicamente a través das súas palabras. Pero nese instante preciso en que tocou a superficie da alma de Inna, a conexión rachou. O sinal apagouse para sempre, deixando atrás únicamente o baleiro e o frío do espazo. O que nos deixa cunha reflexión final tremenda. Cando a comunicación digital se corta tan de raíz, cando o silencio é o único que queda tras o choque brutal de dúas mentes afíns, que significa todo isto? Mentres Antonín bebe o seu café, asimilando o golpe, dase conta de algo clave sobre as relacións hoxe en día. A ausencia de palabras non é un espacio baleiro, é un muro de formigón. O silencio é, se cadra, a resposta máis contundente e definitiva que un pode recibir. É durísimo pensar no rápido que podemos acadar o éxito total para logo perdelo absolutamente todo nun só segundo digital. E con esta idea en mente, despídome deixándovos algo no que pensar. Fará falta algo máis que simples palabras para manter viva a conexión cando o noso obxectivo xa foi alcanzado?